profesora do ano. Bos días, clase. Quero que me axudedes a darlle a benvida a alguén que vai estar con nós hoxe, a señora Stern. Hola, señora Stern. É unha profesora. Non, Olivia. Ven para observar a clase. Estou escollendo a mellor profesora pro premio ao mellor profe da cidade do ano. Profe do ano. Señora Hogenmuller, que consegue a mellor profesora do ano? Que saia a súa foto nun lateral de cada bus da cidade. Sempre soñei con estar nun bus da cidade. Vou facer o que poida para asegurarme de que a señora Hogenmuller gañe ese premio. Imos empezar, clase. Ni hao, nenos. Ni hao, señora Hogenmuller. Moi ben. Xa vexo que recordades como se di hola en chinés mandarín. Xa verás, a señora Hogenmuller vai gañar seguro. Imos empezar o día coas nosas tarefas matinais. Olivia e Daisy, é a hora de que limpedes o terrario da Ra. Sen problema, señora Hogenmuller. O que sexa para axudarlle a gañar o premio a mellor profesora do ano. Eu agarro a Hopper e ti limpas. Vale. Ei, espera. Por que non agarro eu a Hopper e ti limpa o terrario? Xa estou agarrando a Ra. Non, eu estou agarrando-a. ¡Ah! Ei! Pasa algo, nenas? Olivia perdeu a Hopper. Non tal, está ben. Por aquí, nalgures. Vale, ide por ela, por favor. Ai, non, mira. Pilleite. Mire, son unha princesa. Desculpe. Ai, estivo tan cerca. Ti agarras a Hopper e eu limpo o terrario. Oh, moi ben, o terrario limpo, nenas. Moi limpo, a verdade. A señora Hogenmuller vai gañar. Ela vai ter a súa cara nun bus. Eu non querería a miña cara nun bus. Eu creo que sería genial ter a miña nun bus ou en calquera lado. Demostraría que son a mellor en algo. Pregúntome se... ¡Ai, que bonito! Oh, aínda mellor. Oh, iso sí que é o mellor. 1, 2, 3, mírenme. O momento dun conto de monicreques. Había unha vez unha nena chamada Riciños de Ouro. Foi dar un paseo polo bosque e chegou ata unha Riciños casa. de Ouro e os tres E ali osiños, había o unha favorito familia de con todos. tres osiños De todos nenos. non. O pai oso era moi grande. A mamá osa era A señora mediana. Stern estás aburrindo. Sei como espertala. ¡Achú! Meu Deus, tes que ir ver a enfermeira, Olivia. Non podo marchar. Síntome mellor. Non me vai pasar outra vez. Vale, moi ben. Onde estábamos? Ai, sí. Oh, Estas papas están moi quentes. Estas papas están moi frías. Estas papas están perfectas. Señora Hogenmuller! Perdón, é que a historia é tan emocionante. Podo facer de osos? por que non? Son moi ruidosos. Seguro que non deixan dormir a ninguén. Ai, non! Quen estivo aquí? Quen comeu as nosas papas? Oh, vaya, eu pido desculpas. Sentilo non é suficiente. Escoita esta canción sobre ti. Marcha da nosa casa! Non coma a nosa comida! Fora das nosas camas! Non dormas nada! Mantente desperta, desperta, desperta! E deixaron a casa e viviron felices para sempre. Fin. Grazas, Olivia, por esta ruidosa actuación.
Como fixen? Tiveche a señora Stern desperta todo o tempo. Vale, clase, hora de arte. Sí! Non ten nada de malo a hora de arte. E o vermello? Teno Daisy. Ai, non! Se aperta máis a señora Stern vai acabar vermella. Ai, ai! Podes esquecerte de ser a profesora do ano. Ninguén aprende nada aquí, máis que parvadas. Adeus. Vaya, supoño que sempre está o próximo ano. Ben feito pola vosa parte. Non é xusto. A señora Hogenmuller é a mellor profesora. Sí! Recordas cando nos ensinou os planetas vestíndonos con eles? E cando nos ensinou a sumar e a restar con mazás? O planeta Neptuno é azul. 2 é 1 máis 1. O planeta Neptuno é azul. 2 é 1 máis 1. Ei, iso rima, como unha canción. Xa está. Imos demostrarlle á señora Hogenmuller que é a mellor profesora do mundo. Vide aquí todos. Imos cantar. Clase, é hora de... Ten que ver unha cousa, señora Hogenmuller. Música. Ensinounos a ler e como vive o ñu. O bello foi mel e Neptuno é azul. Que vou é preguntar se non podo entender. É a mestra do ano ha de ser. E por vostedes Sabemos sumar e restar. Que hai flores de cor e outras con mal olor. que errar e equivocarse non hai que temer. É a mestra do ano ha de ser. Grazas a vostede. Se marchamos a Francia, cantaremos en francés. E en mandarín podemos cantar tamén. Así. Iu, Ya, yi, son. E di. A escola hoxe mesmo vaina recoñecer. A mestra do ano ha de ser. A mellor profe do ano super, super máis. Vos Uau! Parabéns, señora Hogenmuller, a mellor profesora do ano. Grazas, Olivia. Grazas a todos. Vaites, a profesora do ano. Mirádeme. Estou no bus dunha escola. Imos dar unha volta. Sabías que os anos teñen 365 días e que as moscas proban as cousas coas patas? É incrible, Pitiña. É un pouco noxento. Sabes cantos minutos faltan para dormir? 0. Exactamente eses. Oh, pero, escoita. Boas noites, Olivia, o día rematou. Non podo ir dormir. Tantas cousas que quero facer eu. Deítome, non podo deixar de pensar en mañá e nas cousas que poden pasar. A montaña que escalarei, o cadro que eu pintarei, o cabalo que terei que domar, ou co trapecio no que volarei. Princesa, médica, escritora, astronauta, desde a selva ao ancho mar. E sen protestar vou seguir, pero eu non quero ir dormir. E aínda hai tanto por facer. Boas noites, Olivia.